Ademais do que nos comenta Lorena, estos bosques riparios, como este que vedes aquí, determinan unhas condicións ambientais moi diferentes das condicións que podemos atopar nos lugares da contorna arredor del, non? Iso trae consigo, lóxicamente, pois que inflúan, por exemplo, na temperatura. Estos bosques riparios son amortecedores das grandes diferencias de temperatura. Tamén traen consigo un aporte de humedade moi relevante e, lóxicamente, iso tamén vai a influir nas especies vegetais que nos vamos a topar nestos lugares e, por suposto, tamén nas especies animais que poden acubillarse neles, máis aló de que, ademais, poidan empregalos como corredores biolóxicos. Algúnas das especies vegetais que podemos atopar nestas marxes dos ríos son árbores como os ameneiros, os salgueiros ou as abeleiras, e incluso especies protegidas como a cabriña ou o fento de botón, e infinidade de especies de musgos en rochas e nas cortizas das árbores. En relación á fauna, podemos encontrarnos con endemismos como a saramaganta rabilonga que vedes aquí, ou algúns tan característicos como o merlo rieiro ou o martiño peixeiro.